En cordadas, ti eres unha intrépida alpinista ou escalador que forma parte dunha famosa cordada. Cal é o teu obxectivo no xogo? Acadar o cumio levando todo o material que precises para completar a túa vía. Hai moito material diferente de escalada clásica, de escalada deportiva, de alpinismo. O resto das xogadoras van tentar que non consigas o teu obxectivo, xa que tamén queren acadar fama mundial. E van o facer por medio de cartas de trasnadas e de cartas de meteoroloxía adversa. Entón, que podemos atopar dentro da caixa de cordadas? Ademais das típicas instruccións, que neste caso están en galego e en castelán, o xogo consta de 6 cartas de cartas guía para axudar aos xogadores co resumo das instruccións durante a partida e unhas 80 cartas tipo póker que se dividen en diferentes tipos de cartas.